Houbo un tempo, nunha era moi antiga, chamada Paleolítico, onde os humanos vivían en pequenos grupos e dependían totalmente da natureza para sobrevivir. Non tiñan casas nin aldeas, polo que eran nómades e movíanse dun lugar a outro en busca do alimento e auga. Pescaban en ríos e lagos e tamén recollían froitas, raíces, sementes e ovos que atopaban polo camiño. Vivían en covas ou refuxios construídos con polas, peles de animais e osos que os protexían do frío, da choiva e dos animais salvaxes. Para alimento, os homens e as mulleres do Paleolítico cazaban animais. Usaban ferramentas de pedra, lanzas e arpóns. Cando tiñan comida, compartíana con todo o grupo. O descubrimento do lume foi moi importante, xa que lles permitía cociñar alimentos, manterse quentes, iluminar as noites e espantar animais peligrosos. Pola noite, reuníanse arredor do lume para descansar e coidarse uns aos outros. Tamén pintaban animais e escenas de caza nas paredes das covas, deixando debuxos que nos axudan a comprender como vivían. Así se desenvolvían a vida na era paleolítica, marcada pola cooperación e a loita diaria pola supervivencia. Unha vez nunha era chamada Neolítico, a vida humana comezou a cambiar. A diferencia do período paleolítico, a xente xa non se movía constantemente, senón que se volvía sedentaria, vivindo nun mesmo lugar durante longos períodos. Construían as súas casas con barro, madeira e pedra, formando pequenas aldeas, preto dos ríos e terras fértiles. Durante o período neolítico, a xente aprendeu a cultivar a terra, plantando grans como trigo e cebada, e tamén a domesticar animais como ovellas, cabras e gando. Grazas á agricultura e á gandaría, xa non dependían únicamente da caza e a recolección. Elaboraron ferramentas máis elaboradas, puíron pedra para facelas máis duradeira e crearon recipientes de cerámica para almacenar alimentos e auga. Tamén teceron roupa con fibras vexetais e la.
A xente traballaba en grupos e dividíanse as tarefas dentro da aldea. Durante este período comenzaron a xurdir novos costumes, como o comercio e os rituais. Os monumentos megalíticos eran estruturas construídas na prehistoria, con grandes pedras. Usábanse principalmente para rituais relixiosos e enterramentos. Houve un tempo, nunha época coñecida como a Idade dos Metais, onde os humanos continuaron a evolucionar. Aprenderon a traballar os metais, primeiro o cobre, despois o bronce e finalmente o ferro, o que lles permitiu fabricar ferramentas e armas máis fortes e duradeiras. Grazas a estes avances, a vida volveuse un pouco máis doada. Durante este período xurdiron novas profesións, como artesáns e traballadores do metal, e comezou o intercambio de mercadorías entre diferentes povos. A xente vivía agora en vilas e aldeas asentadas, con casas mellor construídas, de pedra, barro e madeira. Continuaron a cultivar a terra e a criar animais, pero agora tiñan mellores ferramentas para traballar os campos. Nesta época producíronse moitos grandes inventos. Un dos máis importantes foi o descubrimento da roda, que facilitou o transporte de persoas e mercadorías en carro. Tamén se inventou a vela, que permitiu a construción de barcos capaces de aproveitar o vento para navegar por ríos e mares, promovendo así o comercio entre povos distantes.